a Deputación aproba máis de 600.000 euros en axudas para a cooperación cos concellos, entre eles, algúns da nosa contorna. O Carballiño terá finalmente en 2022 como día festivo o daza 7 de setembro, patrón de San Cibrao, logo de dúbidas por problemas administrativos. A organización dos premios Arenteira cambia a data da gala de entrega para o sábado día 27 no Auditorio Manuel María. Espazo Común presenta 37 alegacións ás ordenanzas fiscais e insistirán en rexeitar a suba de impostos. Ola a todos, como están? Moi boa noite. Comezamos, como sempre, actualizando a situación da pandemia na nosa contorna. Oxe, o Carballiño volve a subir neste caso cinco contagios para un total de 25. A comarca manténse estable a pesar desta suba na súa capital. A Comunidade Galega registra hoxe xa unha cifra máis preocupante, máis de 370 casos novos nas últimas 24 horas. E a provincia de Ourense, a pesar desa estabilidade que presentaba onte, oxe incrementa todas as cifras, tanto novos contagios como a presión hospitalaria. A comarca do Carballiño mantén hoxe 36 contagiados, seis máis ca onte. A capitalidade da comarca, o Concello do Carballiño, sobe cinco contagios ata os 25 casos activos. Maside mantén seis contagios, San Cristobo de Cea mantén dous casos activos e Boborás conta cun só contagio, igual que San Amaro. O Irixo suma hoxe un caso novo e deixa de estar libre de COVID. No Ribeiro, Rivadavia sobe ata os oito casos activos e Arnoia presenta seis casos. Carballeda de Avia presenta catro contagios. Avión, Beade, Castrelo de Miño e Melón contan cun caso activo cada un deles. A comunidade galega rexistra hoxe 373 contagios, un ritmo de novos positivos que se incrementa de xeito notable. O número de casos activos de coronavirus en Galicia a día de hoxe é de 3.168, máis de 300 nesta xornada. A ocupación das camas dos hospitais incrementase en do total de pacientes positivos en Galicia, 12 están na UCI e 86 en unidades de hospitalización, 15 máis caonte. A área sanitaria de Ourense, Berín e o barco de Valdeorras hoxe registra 102 contagios novos. E restando as altas, os casos totais chegan ata os 836, 85 máis nesta xornada. Os hospitais hoxe presentan daza nove persoas hospitalizadas en planta, 5 máis caonte, e a UCI volve a estar ocupada sumando hoxe dúas persoas. E a Deputación de Ourense aprobou máis de 600.000 euros en axudas e cooperacións cos concellos. Na nosa contorna haberá varios proxectos que estarán financiados por esta administración. Contamos xes máis. A Xunta de Goberno da Deputación de Ourense aprobou a concesión de máis de 600.000 euros en subvencións destinadas á cooperación cos concellos e entidades varias. A Fundación Insua dos Poetas contará con 18.000 euros para gastos neste exercicio. Castrelo de Miño disporá de tres achegas. 10.000 euros para adquisición dun vehículo eco, preto de 15.500 para reforma e ampliación dun edificio para usos múltiples e a construción dun parque infantil. E case 15.000 euros para a urbanización da contorna da vivenda comunitaria e da casa do maior de vide. O Concello do Irixo terá unha xuda de 12.000 euros para a promoción da súa marca agroalimentaria. Punxín recibirá algo máis de 3.000 euros para a adquisición de material informático. E San Cristóbo de Cean recibirá 25.000 euros para a actividade cultural e institucional do Concello. E no Carballiño, despois de varios problemas administrativos, por fin hoxe confirmase que o día da Zasete de setembro do ano próximo do 2022 será festivo local. Recordamos que esa petición fixose trabucada escollendo o día de magostos, 11 de novembro, como día festivo o pensar que acababa o da Zasete en domingo. O Diario Oficial de Galicia ven de publicar as datas definitivas dos festivos locais do Vindeiro Ano. O Carballiño terá finalmente como festivo o San Cibrao, daza 7 de setembro, ademais do martes de Entroido. Recordamos que a dúbida surxiu logo de que o Goberno Municipal solicitara inicialmente como festivo o 11 de novembro de 2022, xa que por un erro pensouse que o daza 7 de setembro era domingo, cando en realidade caía en sábado. En pleno, os grupos da oposición advertiron deste erro, que era sábado e non domingo, polo que non tiña sentido cambiar a data do festivo local. Deste xeito, solicitouse a xunta rectificar a proposta inicial. Esa rectificación fíxose efectiva finalmente foi introducida e publicada no Diario Oficial de Galicia esta semana. Bueno, pois pues, eh propio día do San Cibrán é o da Fasete, eh, bueno, pois rectificouse pequeno, un pequeno erro que houve, e eh, nada, simplemente, pois, eso. Mm, Tambén se fixo pensando un poquinho, eh, indudablemente, na, na xente que traballa, eh, porque, bueno, perde un día laboral, indudablemente, pero, bueno, o, o patrón é o da facete. Uh -huh. E no Carballiño, tamén Espazo Común presentou 37 alegacións ás ordenanzas fiscais para o ano 2022. Consideran que non é o momento de incrementar esa carga impositiva aos veciños, dada a situación económica causada pola pandemia. Contamos xe escales son esas propostas que farán o Concello nese pleno de decembro no que deben aprobarse para que entre en vigor en Xaneiro. O pasado 7 de outubro aprobábase inicialmente socos votos a favor do goberno local o Partido Socialista do Carballiño e co rexeitamento unánime da oposición a proposta de ordenanzas fiscais para o ano 2022 feita polo goberno local. O Grupo Municipal de Espazo Común vende presentar unha batería con 37 alegacións na procura de mellorar o funcionamento de moitas das tasas e, sobre todo, impedir unha suba de impostos totalmente fora de lugar no contexto económico actual, segundo afirman dende a formación. As nosas 37 alegacións, basicamente, o que buscan, o que procuran é, é, pois, é facer máis leva ir a vida dos non porque consideramos que falar de suba de impostos neste contexto, falar de suba de impostos tal como está a economía dos negocios, dos pequenos negocios e das familias, pois non é o máis atinado. E o goberno propón unha suba prácticamente liñal en, todos los, en todas as tasas dun 2,7% para o ano que ven, aplicando de forma incorrecta, ou casi poderemos decir que ilegal o IPC, cando non hai nada que obrigue, ni nada que faga levar a eso. Por outra parte, propomos tamén que se corrixa o que nos parece que xa o ano pasado dixemos que non era atinado nin era o momento esa suba do 10% do IBI da contribución que aplicou o goberno tamén no exercicio que estamos non? con respecto ao ano anterior, o 2020 E, bueno, basicamente o que pedimos é eso, que non se aumente a presión fiscal nos veciños do Carballiño porque xa é das máis altas de Galicia, eh, falo agora de memoria, pero creo que, según datos oficiais, era de 471 euros por veciño, cando outras eh, vilas e pequenas cidades como a nosa, pois moitos non chegan ni a 400, 360, eh, 350. Entón, eh, incidir máis na suba de impostos, e ademais, pois un factor tamén que non é menor. Eh, que eh, os, os concellos e administracións teñen que cobrar impostos, por suposto, porque do que se solucionan os problemas do día a día. Pero claro, se se suben os impostos aos veciños para mercado fabricar esculturas de 40.000 euros, para darlle 20.000 euros a dedo ao Rally de Ourense, ou para contratar a unha empresa para que faga unhas bases tendo traballadores no Concello por 17.400 euros, pois, bueno, pois dá que pensar, non? Propoñen a supresión de subir todas as tasas un 2,7% amparándose no IPC. Propoñen rebaixas na recollida do lixo no rural e contemplar a exención deste cobro a que vivendas que non teñan un contedor a menos de 300 metros. En canto IBI demandan que se volte o coeficiente do 0,48% que existía no ano 2021. Por último, insisten en que se permita o pagamento das escolas deportivas en mensualidades, como xa acontece con moitos outros servizos municipais dinos que están ben fundamentadas, que son lóxicas e sensatas, e a experiencia de outros anos dinos que a regañadentes, e sen, e sen querer que se sepa moito, e, tiveron que apoiar algunhas das nosas propostas. como Veremos o que pasa a semana que ven ese pleno, veremos cales son as explicacións do goberno, e agardemos que, como digo, impere o sentido común e a vontade de estar o pé do que sinten e do que precisan os cidadans, e se teñan en conta pois, pues, prácticamente todas as nosas alegacións. E agora pasamos ao Concello de Punxen. Oxe presentaron no boletín oficial da provincia as bases para a convocatoria para contratar a un novo xuiz en primeira instancia e tamén o sustituto. Por estar próximos a finalizar os mandatos dos xuices de paz titulares e sustituto do Concello de Punxín e para cumprir ca lei orgánica do Poder Judicial, publicase hoxe a convocatoria para a elección destes dous postos. As solicitudes presentaránse nas oficinas municipais durante o prazo de 10 días hábiles. Poderán participar todos os cidadáns que sexan españois, maiores de idade e que non estén incursos sen ningunha causa de incapacidade ou incompatibilidade para desenvolver as funcións xudiciais terán que achegar a certificación de nacemento ou fotocopia compulsada do DNI, a certificación expedida polo rexistro central de pre penados e rebeldes sobre se se atopa inculpado ou procesado e calquera outro documento acreditativo dos méritos ou títulos. E ademais, hoxe informamos de que a organización dos premios Arenteira previstos para este próximo Benres tomaron a decisión de mudar a data. Finalmente, a súa gala de entrega destes galardón será este sábado, día 27 de novembro, no Auditorio Manuel María, a xoito da tarde. Por motivos de xestión, a organización dos premios Arenteira tomou a decisión de mudar a data e a ubicación da gala de entrega dos seus galardóns. O evento será trasladado o sábado, día 27 de novembro, e terá lugar no Auditorio Municipal Manuel María do Carballiño, a 8 da tarde. Igualmente, o evento será retransmitido en directo a través da página web de Badal Televisión. Recordamos cales foron os galardoados deste ano escollidos polo xurado cunha votación en unanimidade. Na modalidade de cultura e investigación, don Xosé Carlos Sierra. Na modalidade de deportes, o premiado é o Club Deportivo Arenteiro. E a título póstumo, a Arenteira premia a Héctor Guzmán. Pois é unha persona, da parte de ser coñecida, moi coñecida aquí no Carballeño, como persona, unha persona bondadosa, servicial, animosa, E, e bueno, e, moi moi implicada nos no no tema fotográfico aquí no Carballiño, tamén nos medios de comunicación, como todo o mundo recorda, era traballaba na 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 emisora da cadena Ser aquí no Carballiño. E era unha persoa, bueno, pues, pois, excelente en todos os sentidos, tanto a nivel humano como a nivel profesional. Eh no tema do Club Deportivo Areteiro, pois bueno, que pois, vamos a decir o Club Deportivo Oreteiro, unha das institucións máis veteranas deste deste concello, desta comarca incluso. Eh, bueno, pois pues este ano, ademais, cada a ventaxa de que, bueno, subir un equipo a, un, os niveis que, bueno, pues, eh, era impensable hai uns anos, non? É dicir, estamos eh, representados, por, en este caso, a Comarca do Carvello, por un equipo que está na élite do, do fútbol, é dicir, un, é dicir, estamos xogando, estamos falando de, de, de equipos que ven xogar aquí, equipos do Carvello, que hai uns anos, hai tres ou 4 ou cinco anos, estaba na primeira división do fútbol español, non? E entón, bueno, e despois pues, unha traxectoria unha traxectoria ampla e, bueno, que, que sempre levou o nome daqui do, do Carvalho por aí adiante. E despois, con respecto a Xosé Carlos Sierra, Xosé Carlos Sierra é pues, un, unha personalidade do mundo da cultura a nivel galego, eh, recoñecida en todo en todo, pues, parte, en parte, todo o territorio, creo que non só de Galicia, senón todo o norte de Portugal. E, bueno, é pues, un home, un teórico do, dos museos, e, pues, a parte, foi durante moitos anos director aquí do Museo Etnológico de Rivadavia, un dos promotores do museo, actual Museo do Viño de Galicia, e, bueno, pois pues é unha persona que ten unha trayectoria, digamos, tanto de publicacións como de vivencias dentro do que o mundo dos museos, pues, pois, bueno, recoñecida, bueno, perfectamente, creo que por calquera persona daqui da comarca, pois pues, sabe perfectamente de non. E ademais, agora falamos dos actos previstos para celebrar o 25N, o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. O Concello do Carballiño recuperou ese acto presencial no que participan numerosos colectivos, tanto educativos como sociais do Carballiño. Este acto será mañá xoves, día 25 de novembro, ás 12 da mañá no Salón de Plenos do Concello. O Concello do Carballiño, a través da Concellería de Igualdade e o Centro de Información para a Muller, preparan unha serie de actividades para celebrar o Día Internacional contra a Violencia de Xénero. O acto institucional volverá a ser presencial mañá xoves día 25, no Salón de Plenos do Concello, ás 12 da mañá. Estará presentado por Clara Vázquez, profesora e membro do Grupo de Teatro da Artrela. O acto contará ca participación de diversos colectivos como os centros educativos, o Bodía Familia, Cruz Vermella, Aspadisi e Asdifica. O Benres día 3 de decembro levarase a cabo un encontro-debate cos mozos de cuarto da ESO do IES número 1 sobre a violencia de xénero na xente moza. Agora pasamos a Rivadavia. O Concello de Rivadavia contará co seu primeiro punto de carga para vehículos eléctricos. O Concello de Rivadavia creará o primeiro punto de recarga de vehículos eléctricos. Será realizado dentro do Proxecto de Cambio de Luminarias subvencionado polo Instituto para a Diversificación e Aforro da Enerxía. O Concello quere situar a Rivadavia no mapa de conductores de vehículos eléctricos, creando un servizo tanto para veciños como para conductores que transitan pola A52 entre Vigo e Ourense e Madrid e pola N120. A súa instalación e posta en funcionamento realizarase no primeiro trimestre do ano 2022 nunha rúa do centro urbano, elexindo unha ubicación que non obstaculice o tránsito e ao mesmo tempo favoreza o seu uso. E ademais, falando de cultura hoxe, no noso espazo de entrevistas a Cotío contaremos con José Manuel García Iglesias. Este veciño do Carballiño e ademais profesor e catedrático da Universidade de Santiago de Compostela acaba de presentar o seu último libro que fai un percorrido por todas esas catedrais de España e, sobre todo, máis importante, a Catedral de Santiago. O veciño do Carballiño e colaborador de Badal Novas, José Manuel García Iglesias, presentou o seu último libro fai apenas unhas semanas. A obra leva o nome de Galicia, as súas catedrais e Santiago o Maior. José Manuel é catedrático de Historia da Arte Moderna e Contemporánea na Facultade de Xeografía e Historia da Universidade de Santiago de Compostela dende 1986. Hoxe está con nos no noso espazo de entrevistas a Cotío para falarnos desta última obra. Pois, isto se iniciou no, no ano 2016 eh, con un proxecto que en aquel momento pretendía eh, estudar o que é a pegada do apóstolo Santiago, o culto e a cultura e os camiños tamén están de algún xeito implícitos no que é eh, o mundo español no conxunto das 60 catedrales de España, as que había no ano 1850. Entón, partindo dun mapa de aquel tempo en donde se veían as 60 catedrais, e iniciei un camiño por, por España adiante que me levou a estudar ata agora 40 catedrais. É dicir, estamos ante un proxecto aberto. Entón, nun determinado momento, chegou a pandemia, eu estaba aquí no Carballiño, eh, entón, pois, eh, o que fixen foi, en aquel momento, eh, empezar a concretar o estudo para un primer volumen que é este adicado ás catedrais de Galicia. Ademais, José Manuel, no seu amplo traballo de publicacións, fixo sempre un nexo de unión ca súa terra e profundizou en temas que atinxen a arte e patrimonio da nosa contorna. E, bueno, eh, hai que darse conta de que, de que Carballiño, o Carballiño é unha parroquia da diócesis de Orense, eh, coa cual ten unha relación directa coa catedral. Todo aquelo que sucede na catedral, de algún xeito, ten un eco nas súas nas súas parroquias, non? Eh, eu o Carballiño tratei tra no no tema dos dos pazos de Galicia dunha forma abundante nas igrexas parroquiais tamén incidín bastante eh no tema de banca, que é un tema capital dentro da historia da arte española. Moi importante o conxunto de pinturas de Vanga. Impliquei nas dentro do que é o mundo do manierismo hispano, eh, eh un, é un un tema eh, realmente de unha importancia grandísima, non? É dicir, eh o Carballiño está presente en boa parte da miña obra escrita, porque eu teño lazos familiares aquí no Carballiño, eh, levo aquí pois, pues, prácticamente endo, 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 pues, fai, en do vento pois, dende fai casi 40 anos. E seguimos falando yes de cultura. En este caso, como cada semana, o cineclube segue ca súas proxeccións cada venres. Neste caso, a película será a francesa Petit Maman. Este venres, día 26 de novembro, temos a proxección do cineclube do último filme da directora francesa Céline Siama, Petit Maman recentemente estreada e que conseguiu ademais o Premio do Público en San Sebastián e no Festival de Berlín. Está centrada na relación entre dúas nenas de oito anos. Unha delas, Nelly, irá descubrindo pouco a pouco o mundo no que creceu a súa nai de nena e polo que se sinte fascinada. Os pases serán a 8 da tarde en versión dobrada o castelán e as dece media en versión original subtitulada no Auditorio Municipal Manuel María do Carballiño. E hoxe, día 24 de novembro, é o Día Mundial da Evolución. A data ten como finalidade recordar os acontecementos importantes para a humanidade. O primeiro foi en 1859, ca publicación del de origen de las especies, de Charles Darwin. E o segundo, en 1974, coa chadego dun esqueleto dun homínido moi antigo. A teoría da evolución explica unha serie de coñecementos e evidencias científicas que explican como ocorreu a evolución dos seres humanos, os animais e todas as especies que habitan no planeta santuario é de unas... En canto a previsión meteorolóxica para mañá xoves, acabouse a estabilidade. A xornada estará desapacible, esperanse treboadas e choiva abundante pola mañá e situación máis tranquila pola tarde. Unha borrasca será causante desta situación que deixará incluso neve nos puntos de máis de 800 metros de altura. Mañá as temperaturas no Carballiño baixarán os 2 graus de mínima e os 10 de máxima. En a capital do Ribeiro, mesma situación meteorolóxica con 4 graus de mínima e 10 graus de máxima. Esto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou a través da nosa página de Facebook. Esta noite quedan con o espazo de entrevistas a Cotío con José Manuel García Iglesias. E ademais recordamos que a farmacia de Garda para toda esta semana será de Mónica Muradas na Rúa Tomás María Mosquera número 27. Nos volvemos de novo mañá, a mesma hora, como xa saben. Pasen moi boa noite. A Deputación aproba máis de 600.000 euros en axudas para a cooperación cos Concellos, entre eles, algúns da nosa contorna. O Carballiño terá finalmente en 2022 como día festivo o daza 7 de setembro, patrón de San Cibrao, logo de dúbidas por problemas administrativos. A organización dos premios Arenteira cambia a data da gala de entrega para o sábado día 27 no Auditorio Manuel María. Espazo Común presenta 37 alegacións ás ordenanzas fiscais e insistirán en rexeitar a suba de impostos.